Chegamos ao momento máis importante do programa, ese minuto final, pero antes, se vos tamén queredes vivir a tensión e emoción de participar no Atrápame, xa sabedes, 618-388-087, agardamos pola vosa chamada, como tamén agardamos que este artista, este compañeiro, este xornalista Héctor, hoxe poida marchar daqui co bote, un bote que está en 41.500 euros, Héctor, veña, imos, que a cifra paga a pena, é moito. É seguro que moitos proxectos se poden facer realidade con eses cartiños. Como sabes, vas a enfrontar a 5 preguntas e por cada unha delas recibirías 100 euros no caso de acertalas, pero se acerta as 5, levaría todo o que hai no bote. Un bote que vai depender destas 5 categorías coas que hoxe xogamos. Temos historia, gastronomía, deporte, cine e internet. 60 segundos por diante e 41.500 euros en xogo. Preparado, Héctor? Sí. Pois veña, moita sorte. E tempo. Historia. Que cidade actual está no lugar onde na antigüidade estaba Lutecia? París. É correcto. Gastronomía. En que estado insular dos Estados Unidos se cultiva café? Paso. Deporte. Que piloto español foi campeón na Fórmula Nippon en 1997? Pedro de la Rosa. É correcto. Cine. Cal foi a primeira película da saga de Indiana Jones? En busca del arca perdida. Paramos o tempo. E vaya inicio de rolda, Héctor, parabéns. 2 respostas xa correctas, 32 segundos inda que nos restan. Conseguimos dar con París, cidade onde estaba a antigua Lutecia. Demos con Pedro Martínez da Rosa, campeón da Fórmula Nippon no ano 97, e quédanos por saber ese estado insular de Estados Unidos onde se cultiva café. Veremos o que hai en internet e veremos se En busca da arca perdida foi esa primeira película da saga de Indiana Jones. Sería o teu terceiro acerto. Preparado, Héctor? Pois veña, concentración e tempo. É correcto. Internet. Quen fundou Google xunto a Larry Page? Larry Ballman. Non é correcto. Gastronomía. Puerto Rico. Non é correcto. Internet. Paso. Voltamos a gastronomía. Estado insular. Hawái. É correcto. Internet. 14 segundos. Quen fundou Google xunto a Larry Page? Steve Witkoff. Paramos o tempo. A falta de 9 segundos. Héctor que súa, Héctor que o ten, Héctor que está a 9 segundos de 41.500 euros. Máxima emoción e estes segundiños que che vayan para pensar nomes e apelidos de quen puido ser o fundador de Google xunto a Larry Page. Un nome e un apelido e 41.500 euros que levas, amigo Héctor. Preparado? Pois moita sorte e tempo. Elon Musk. Internet. Elon Musk. Non é correcto. Steve Jobs. Non é correcto. Outro. Sam Altman. Non é correcto. 2 segundos. ¡Ay, el tempo! Bravísimo, bravísimo, Héctor. Aplauso. Qué gran minuto final. 4 acertos de 5. Eso te separaron deses 41.500 euros. Sergey Brin era a resposta correcta que nos faltaba, que fundou Google xunto a Larry Page. O resto, meu, malláchelo, sacáchelas todas. París, Hawái, Pedro Martínez da Rosa, En busca da arca perdida. Así que parabéns de corazón, máis que merecidos eses 400 euros. Levantas máis no celebro, que non é para menos. Héctor, grandísima actuación. A ver se no próximo programa non quedamos con el nos beizos. Seguiremos xogando por ese fantástico bote por 41.500 euros. Vaya emoción, vamos recuperar un chisquiño. Pásenlo ben e ata a festa. Madre mía, que ben xogado, meu.